Agora temos uns minutiños para que fagades algunhas preguntas, algúns comentarios, quen queira. Si temos unha por aí adiante, aí ven o micro. Bueno, Xosé Miranda. Antonio, mira, son dúas cousiñas que son unhas ideas. Non creo que Prieto inventase os nomes, porque o Grao Millo, que é Garbancito, en Sicilia hai un personaxe que é Chichirinela. Chichirinela. Hai unha canción de Marie Laforet onde canta isto, que é popular siciliano. E no cancioneiro galego hai unha cantiga que ahora non lembro en cal dos cancioneiros atopei, pero nestes días que estaba revisando, un Gran Millo. Un personaxe que se chama Gran Millo, así que teño as miñas dúbidas. E con respecto a Martuxiña, Martuxiña é unha rapaza que se disfraza de militar para ir á guerra. O deus da guerra é Marte. Non creo que o inventara, simplemente eso. É unha dúbida. Bueno, respecto a Grao Millo, non creo que non dixen que o inventara. Porque é evidente de onde o saca, non? En canto a Martuxiña, Martuxón, porque se é muller chamase Martuxiña, se é home chamase Martuxón. No texto que se vai publicar falo de Marte, tamén. A parte do personaxe do romance, digo que deriva tamén do deus Marte, e deus Marte, deus da guerra, muller soldado, parece que casan moi ben, non? Bueno, claro, evidentemente nestas intervencións tan aceleradas é imposible entrar en todos eses detalles. No texto está. Eu creo que o inventou precisamente por eso, porque sabía perfectamente de onde procede o nome, non? E temos unha moza que debe cumprir o papel do fillo varón que non ten o seu pai, como no resto das versións deste conto que registramos en Galicia e incluso fora, non é habitual, aínda que en Galicia hai máis nomes, por exemplo, Pedro Cortizoilo, que tamén é dun caso parecido, non? Pero isto sería, é dicir, isto sería poñerse aquí a explicar as voltas que lle demos a todo isto previamente para chegar a algunha conclusión, non? Eu creo que sabía de onde viña e creo que por eso puido inventar os nomes. Pero nada máis, non teño máis razóns. Logo hai outros casos que son evidentes. De repente aparecenos el Dosenda, Dona Leonor, non sei que, e va. É dicir, aí xa non me quedo nesas teorías, non? Por exemplo, un conto que saberedes seguramente que é aquel que o pai lle pregunta ás tres fillas canto lle queren, e que é coñecido como Sal dos Sabores. Normalmente, a que máis o quere é a máis nova que lle di que lle quere como sal dos sabores, non? É dicir, como sal. Bueno, pois hai unha versión de determinados recompiladores galegos que as tres irmás teñen nomes ampulosos como Dona Leonor, el Dosenda e non sei que. Evidentemente, eu non me paro aí. Bueno, además coñezo os recompiladores, non? Non me parece que sexa fiel a ningunha versión oral tradicional. Porque no 99% de versións restantes recompiladas en Galicia non teñen nome. Punto. Non sei se... Non teño claro que é evidente que non... O único que fixo foi galeguizar o nome. Ois, sí, vale. Antón Santamarina. Eu teño unha cousa para Reigosa e outra para Helena. Eu tiña preparado un discurso tamén para presentar a Reigosa por si me tocaba, pero como non me tocou, pois
Non quero corrixir o discurso da presentadora, pero sí dicir unha cosa complementaria ao que ela dixo. É que aquí falouse varias veces do Dorothea Schubert, e eu creo que convén mencionar que entre os méritos de Reigosa está o de que lle fixe unha entrevista longa a Dorothea Schubert, que dura máis de 50 minutos, está repartida en sete anacos, e que se pode consultar na páxina da AELG, da Asociación de Escritores en Lingua Galega, nun sitio que se chama algo así como... como se chama? A sección chamase Mestras e Mestres da Memoria. Sí. Ela foi mestra da memoria hai 3 anos, pode ser, agora non me acordo. Polafías, chamase Polafías, así, no? Bueno, o apartado sí, chamase. sí. Bueno, entra para ALG entrevista /Polafías, e ali encontran... É dicir, na páxina de inicio da Asociación de Escritores e Escritores en Lingua Galega hai un recadro que pon sección de literatura de tradición oral, e entrando aí xa aparece todo ese arquivo, incluída esa entrevista. Bueno. Que, por certo, xa que o mencionas, foi unha das dun dos momentos nos que me sentín feliz falando con esta muller que, por certo, que ti coñeces moito mellor que a min, non empezou confiada, pero progresivamente, confiada quero dicir, este será un máis que me ven preguntar 4 cousas a ver que pasa, non? Pero que foi, bueno, progresivamente collendo confianza, e eu creo que merece a pena escoitala. Compartimentada en 6 ou 7 partes, porque, bueno, esa é unha teima. En vez de ofrecer un arquivo de vídeo de hora e pico que igual asusta a calquera a chegarse a él, desta maneira vai dividido en temáticas, con dedicarlle menos de 10 minutos a cada parte, xa, digamos, te enteras do que dixo deso, non? Bueno, eu sei que era moi reacia a dar entrevistas, incluso a min gustábame que fixeran algunha entrevista, a min parecíame que merecía, decir, nunca entrevistaron na TVG, en sitio ningún, estivo aquí 8 anos seguidos facendo investigación, nun principio o seu traballo pasou bastante desapercibido, non houve recensión ninguna, máis que unha na Travedouro, que eu saiba. Bueno, agora empezan a tal. A min parecíame que canto me gustaría a min que tivéramos unha entrevista con Baligay ou con algún tipo así, non? E que quedara... Bueno, fixéchelle a ti e quedou moi ben. E podoche dicir que ela estaba moi satisfeita da túa entrevista. Despois coincidimos en Lugo na Xornada de Literatura Oral e demostroume xa ese agradecemento, non? Ainda que o primeiro día, que é lóxico, ela personalmente non me coñecía, non? E non sabería do proxecto, eu que sei. Pero despois, en Lugo, nas xornadas, bueno, estuvo espléndida, hasta se liberou de formalismo, sentouse ali no escenario, foise polo medio do público, que moitas veces era un problema porque había que ir con micro detrás para que todo o mundo se enterara, pero moi ben. Sí, efectivamente, eu notei que quedara satisfeito. Bueno, quede isto un pequeno homenaxe a ela. Dentro de 5 días estarei en Basilea no seu funeral, así que... Vale, é unha cousa para Helena. É interesante o das lápidas dos cemiterios, pero hai un sitio tamén onde se pode buscar nomes de casas, é que seguramente non aparecen, que non teñen nicho, de xente que non ten nicho en sitio ningún, que é nas esquelas. Nas esquelas moitas veces, sí, bueno, se sabes xa non te digo, pero moitas veces ni siquiera hai esquelas. Na Fonsagrada, na casa da funeraria, ali no medio da rúa, poñen uns papeliños que dicen fulano de tal, casa de tal. O sea, será... Se vas á funeraria de Regueiro, seguramente que atopas ali no ordenador de Regueiro as casas de todos eses señores
que non tiveron a esquela no progreso, nin en sitio ningún, é que ten ali o nome das casas. Sí, pero non só por exemplo, na Fonsa. A ver, no texto largo está recollido isto das esquelas, porque sabedes que en Lugo somos rariños, primeiro invadimos Pontevedra cunha certa facilidade e, para estar lonxe con bastante facilidade, en bastante número, e, ademais, temos na COPE as esquelas radiofónicas. Todos os días hai que... E isto é moi importante. É moi importante escoitar as notas necrológicas. É fundamental. E dices tú, para saber quen morreu? Non, para saber cuál é a tua agenda social del día, sabedes? Por exemplo, cando estaba escribindo este texto non hai demasiado que podíamos pensar, vale, isto só en contextos rurais, pois pasa na Fonsa, que todo o mundo entendemos que os da Fonsa, sabedes, pois están no final do mundo, donde Deus perdeu os zapatos e non volveu por eles, dices, pois tú falas cun da Fonsa e pensa de sí mismo que está no ónfalos do mundo, porque el centro soy yo. Decía Borges, la casa es del tamaño del mundo, mejor dicho, la casa es el mundo. É maravilloso, os da Fonsa están no mesmo ónfalos, pero nós pensamos que está moi lonxe. Pero non é só aí e non só no rural. En esquelas recollidas en prensa de mortos que corresponden a contexto urbano, e estou falando de, pois, hai 3 semanas, ou 4 ou mellor, era unha muller, 52 anos de idade, e aínda viña identificada, imaginadevos, pois, Elena Freire Paz, natural da Casa da Veiga do Corgo, con nome da casa, sabedes? E era, bueno, despois todo o resto de esquelas se desenvolvía nun contexto urbano. Entón, non é só o nome das casas son fundamentales para entender, efectivamente, de quen ve sendo, porque é todo un entramado relacional o que vai na casa. É que a casa éramos moi grande. A casa máis pequena na Galiza éramos moi grande dentro da densidade de estudio antropolóxico que pode conter o termo da casa. Sería moi interesante, por exemplo, estudar. Claro, tú pertences a unha casa. Non é que a casa che pertenza a ti. Estas relacións son fundamentais. Por exemplo, xente que nace nunha casa, emigra, imaginadevos, pois vai a migración, eso en Galiza sabemos moito, vai a migración, bota 35 anos en Suiza, volve e entra pola porta Manolito do tío Pepe. Tío Pepe é o nome da casa. Ou, por exemplo, como lle ponemos... É que isto é tan bonito. Como lle poñemos o nome a esas casas? Mirade, hai casas que se chaman a casa de Luís, de Sergio, de Juan. Cosa bonita. E logo tú de que ves sendo os fillos de Luís, de Sergio, de Juan, cando se identifican, chamase Javi, por certo, o fillo, sabedes, Javi, cando lle preguntas a Javier, Javier, tú de quen eres? Dice, eu son o Javier, do Luís, do Sergio, de Juan. Digo, maravilloso. Cousa que non ocorre, por exemplo, se a casa leva un nome de apelido, ou cosa que non ocorre, por exemplo, se a casa leva o nome do oficio. As casas nomeanse tamén a casa do ferreiro, a casa do canteiro, sabedes? Non ocorre se a casa, por exemplo, leva ou responde a unha localización xeográfica dentro da aldea. Por exemplo, a casa do Batán, a casa do Muiño, porque está no Muiño, sabedes? Ou a casa de Fondevila, porque está no fondo da vila, sabedes? E, sin embargo, cando vamos a un nombre de pila, hai que sacar toda a xenealoxía para saber quen era el bueno del Javier, porque Javier de Luís, Luís vai te saber cantos. Entón, íbamos trenzando, e aí van hasta 4 xeracións. Ou máis, a casa do Ángel, do tío Ángel, da tía María. E aí, se desgranades as historias, hai unha razón pola cal se foron traspasando os apelidos dos tíos, porque realmente a casa era do tío, e realmente o que herdou foi o sobrín, entón quedou, non era do Ángel da María, era do tío Ángel da tía María. Hai toda unha sentencia aí de como se transmiten as cousas. E é moi importante. Bueno, eu creo que é moi interesante, pero non me fagades caso que son antropólogo. Ana Ullón, seguindo con isto que estás comentando, creo que fixeches unha relación que a mí me parece moi interesante sobre o nome da casa e a identidade. Todos os nomes teñen unha estreita relación coa identidade, evidentemente, pero o nome da casa engloba máis cousas, non? Acabaches dicindo que fai falta estudar moito máis sobre isto. Espero que isto se converta nunha nova liña de investigación para ti, porque efectivamente creo que os nomes non é só unha recompilación cuantitativa de formas, senón que fai moita falta esa interpretación antropolóxica que ti estás facendo.
Quería facerche unha pregunta de detalle. Dixeches nas conclusións, falaches dun nome secreto que os egipcios tiñan, non sei que. Eu lera nalgún sitio que había unha zona de Galicia onde tamén había un nome secreto que ninguén sabía e que soamente os da casa familiar sabían cal era o nome, os pais sabían o nome secreto dos fillos e que non se podía decir ao exterior. Non sei se tes algunha información sobre iso. Non sei en que zona de Galiza exactamente te refires ou ese caso. Creo recordar que era nun sitio na costa, pero teño así bastante A ver, desconocido. en Galiza como noutros sitios hai isto de decir os nomes, nunca é a ver, a linguaxe nunca é inocua e pronunciar nunca é baladí. Entón, hai que ter moito cuidado. Por exemplo, na Galiza tradicional había a crenza de que en determinados contextos decir o nome de alguén podía ser poñelo en peligro. E, por exemplo, isto nas crianzas, nos nenos pequerrechiños, cando había unhas tasas de mortalidade infantil moi elevadas, a idea de que unha forma de protexer o neno era non decir o nome. Tamén vale cando deixamos de dicir o nome de alguén como castigo social. Se deixan de pronunciar o teu nome, deixas de existir. Cando vos decía eu son a única diferencia que teño eu cos meus irmãos é que eu son Helena. Se alguén me nega o nome, se alguén deixa de pronunciar o meu nome, é unha forma de matarme socialmente. E entón, moitas veces, isto está, perdonade, en Harry Potter. Voldemort, como se chame el malísimo, que é el non nombrable. Non hai que dicir ese nome porque hai que terlle medo. Porque se pronuncias ese nome, cuidadiño, o pensamento máxico funciona, como ben sabemos os antropólogos. E é moi importante. Antón, quere dicir algo? Antón debería dar esta conferencia por min. Para contestarlle a Ana Boullón e para información túa, miña irmá tiña unha amiga aquí en Marín e o pai dela chamábase Ignacio. Pero de segundo nome chamábase Supriano. E ese nome non o sabía ninguén máis que a familia. Porque resulta que a nai tivera varios fillos antes que a ela e botáballe a culpa a algún mal de ollo de alguna persoa da aldea e tal, entonces puxolle un nome secreto ao seu fillo. E despois do de Ignacio viña ese Supriano, que ademais é un nome que ten resonancias máxicas, do ciprianillo. É dicir, non hai tanto que aínda había este costume aquí en Galicia de poñer nome secreto. É que é fundamental o nome e, sobre todo, que faz con ese nome despois. Porque, claro, é como un tótem, e entón non se pode pronunciar. E sábeno moi pouquiña xente. Pero, bueno, isto de que alguén teña máis nomes e que se coñezan en situacións excepcionais, agora vou me poñer sola como exemplo, vale, que isto non se debe facer nunca, pero sí, eu entereime do segundo nome dunha irmá de meu pai cando morreu. Hasta ese día, nunca ninguén. E non era a hermana con la que se llevaba mal e con la que nos hablaba, non era esa. Era a que viña a comer os domingos á casa, sabedes? E eu entereime que miña tía, que se chamaba de primeiro, tampouco tiña un nome moi afortunado, Dosinda. Queríamola porque era nosa, pero o nome non invitaba al amor. Miña tía Dosinda, eu entereime de que tiña un segundo nome cando morreu. E entón estableceuse no núcleo familiar máis próximo, pois o típico, pois a que chamar a funeraria, estas cousas, tal, vale, Esquela. ¿Cómo se llama la difunta? E entón, el hermano confesó. Digo, papá, non sei, eu tiña 30 e pico de anos cando isto sucedeu, sabedes? Podía termo dito antes. Meu pai nunca dixera que súa irmá, non é que non lle chamara a ela, é que nunca dixera que súa irmá se chamaba co segundo nome. Digo, esa antropóloga rápida, buscando genealogía en la familia. Venga, vamos. Non, era outro nome, agora fiádesvos de min, antes fiástevos de Reigosa, que dixo que os outros mentían, agora fiádesvos de... Vou eu estropear, a ver, que miña tía está tumbada ali, dormindo tranquilamente, vou na levantar. Deixade aí. Eu son antropóloga, son moi del pensamento mágico. Pero imaginadevos, se o primeiro era Dosinda, a mellor non iba. Xa vos lo digo eu. Hombre, o de miña tía Dosinda, o nombre non, pero ela era maravillosa. Todo o que non son eu era ela, pero puxeronlle Dosinda. A outra chamábase Felisa, non ganou moito. Isto ten moito que ver porque nos chamamos como nos chamamos.
Ahora decimos, ahora nace unha pequena e dices, vamos de poñer Dosinda, e todo o mundo diría, pero tú estás tolo. E digo, perdone, hai 90 anos era un nombre igual de bonito que ahora Elena, supoñendo que Elena fora bonita. Que non. Temos que ir rematando. Hai aí outra pregunta. Hai dúas. Bueno, non sei, ao mellor hai máis, pero quédanos pouquiño tempo. Antonio, contesta rápido. Sí, Manuel Anxo Calvo. Intentarei ser rápido. Era unha pregunta sobre o nomeamento das casas. Non sei se hai algún estudo, algunha investigación sobre se siguen nomeando as casas nas aldeas da mesma maneira que se nomearon históricamente. Se ten as mesmas fórmulas. Vou poñer un par de exemplos rápidos da aldea de miña nai. Este non é tan recente. De feito, a casa de miña avoa recibiu o seu nome pola miña avoa porque era unha casa nova. Construíuse nos anos 20 do século XX e desde pouco despois foi a casa de Lola. E xa foi a familia de Lola para sempre. Despois había outra casa ao lado que corresponde o que te dixeches sobre un alcume que se suavizou. El era o feito de Pau e os seus fillos adoptaron ese nome, pero suavizado, eran os feitos, e converteuse na casa dos feitos. Despois, outra cousa que quería preguntar, na mesma aldea había varias casas que non é que tuveran nome, pero era un nome efímero, era o nome da persoa que vivía nese momento. Entón, a casa de Adela pasou a ser a casa de Pedro, e non recibiu esa cadena que se comentou antes, senón que pode ser que por prestixio social ou o que fora, simplemente non prendía ese nome. Despois, si había outra, xa non en esa aldea, en outra, que correspondía a esa cadea da que falaches, que era a casa de Xan de Pepe, do tío Ramón da Carretera, que sí que ten unha parte xeográfica. Entón, a pregunta era, sobre todo, si ese estilo de nomear sigue existindo ou non. Gracias. Si hai algún traballo sobre eso, desde a antropoloxía, no. A resposta é rápida. Si se siguen nomeando as casas, sí, pero por outras razóns e de outras maneiras. Por exemplo, toda a edificación nova que se fai en emigración de retorno, sabedes? Non é nada infrecuente ver Villa Eulalia, Villa Manuela ou Villa Elena e a continuación unha desfeita urbanística, sabedes, isto horroroso. Sí, e puñemos, pero iso non é por imitación da casa na cultura tradicional galega, eso é imitación por las villas de los... É unha cuestión social, claro. Entón, sí. Co que respecta de por que en algún sitio ou en algunhas casas non se mantén o nome, non se enlaza a xenealoxía, eso pode ter que ver, e isto é unha hipótesis, igual non é certa, pero eu creo que ten que ver coa permanencia, coa vinculación. Quero dicir, si os distintos ocupantes das casas, porque claro, as casas se nomeaban, por exemplo, dentro dunha casa que pode ser a casa de Rivas, unha parte da casa que se aluga en aluguer ou na que reside un criado, quen foi criado na casa de Rivas, entón ese trozo da casa pasa a ser a casa de Evaristo e non se integra na casa de Rivas, por exemplo, e está perfectamente diferenciado. Cando Evaristo deixa de ser criado na casa de Rivas e ven outra persona, a dela, pois pasa a ser a casa da dela, ese habitáculo, porque vai co ocupante, e entón é máis efímero, e non forma parte do árbol xenealóxico da familia. Porque nacer nunha casa tampouco te facía. Por exemplo, na casa podían nacer os fillos dos caseiros, os propios, sabedes, os netos dos caseiros, e non pasabas a ser da casa de Macía. Esa xente non formaba parte do linaxe. Pero, bueno, podía ser ese uso. Manuel Viñas, cuando hablamos del nombre de las casas, y ya veo que esto va a dar juego, cuando dices la provincia de Lugo, ¿dices la provincia de Lugo o la zona de Millora Forte de la provincia de Lugo? En general. No, en las, es decir, en los nichos.
O meu micro, perdona, Manuel. Nada. Que me estaban facendo acenos de que ahora la que non se grababa era yo. No, cando falaba dos nichos nos cementerios, falaba da zona de mellora. Pero non solo hai, Vale, zona na de provincia de mellora. Ourense tamén hai, e non é zona de mellora, e tamén hai nomes das casas nos cementerios. Vale. Sabes? O que pasa é que non están en todos. Por exemplo, tamén é moi habitual nun cementerio hai algúns nichos que sí incorporan o nome da casa e o do lado, xusto, non. Non está extendido en todo. E despois hai nos que están completamente uniformizados. Les contaba antes a Ana e a Luz, hai o caso de un cementerio que se construe de novo nos anos 90 do século XX, porque o cementerio parroquial de repente empeza a ter moita demanda e como era un cementerio que estaba no núcleo construído, non había pa onde medralo. Entonces, bueno, unha veciña dona unha finca e se fai un cementerio que sigue sendo parroquial, non é municipal ni nada parecido, sigue sendo parroquial, pero é novo. E faise nos anos 90. E o que se fan é moi interesante o tratamento da morte que facemos nesa altura, porque o que fixemos foi, en primeira instancia, eliminamos todos os enterramentos que iban en terra. Solo fixemos nichos de parede. Segundo, todos iguales. Encargouse a unha empresa de cantería, que isto xa é lo máis de lo máis, sabedes? Unha empresa que fixo todos os nichos. E despois, todos os nichos empezan co encabezamento da casa arriba. A uniformidade para todos. Pero o normal é entrar nun cementerio e que uns teñan incorporado o nome da casa e outros non. Ou que uns teñan arriba, casa de Macía e abaixo os apelidos, e outros ao revés, como vos dixen. O nome e a casa facendo referencia. Como na esquela. Es que en la costa, yo te hablo desde Samieira, sí, Pollo al lado de Sanjenjo. Claro, eso, por ejemplo, no es nada frecuente. Pero por exemplo vos tedes algúns nos que nalgúns cementerios nos que poñedes fotografías dos mortos. Esa es una costumbre muy reciente, pero sí. Sí, pero tédela. Quero dicir, sabedes, isto o primeiro que aprendes en primeiro de antropoloxía é que os costumes todos son recientes. Non hai nada esencial, non hai nada inmutable, non hai nada permanente, non hai nada inamovible na cultura. A cultura estáse movendo. Uns teñen máis tempo e outros menos. Algúns elementos da cultura tenden a permanecer máis e outros menos, pero todo se varía. Pero aínda que seña reciente, tédela. Nós, por nós, agora a lo loco, sabes? Lugo, City, non. Home, algún pode haber, pero é moi raro que poñan unha fotografía. E o que me parece xa maravilloso é poñer a fotografía do día da boda no Camposanto. Eso me parece unha metáfora tan bonita. Oh, sí, porque ten unha explicación, vale? Houve un tempo no noso pasado cercano, por así dicilo, a fotografía non era tan, sabedes, non andábamos todos co móvil facendo fotos a todas. Non era tan fácil ter unha fotografía no que estuveras guapo. E era moi habitual entender, ademais, que no caso das mulleres, cando estás máis guapa? Por favor, vestida de novia, viva el heteropatriarcado, sabedes? E todos os mitos que queráis. Entonces, que fotografía poñían na lápida? A de noiva. E isto a mí me parece maravilloso. É un traballo por facer, se queredes, eu invito-vos a todos a que vos traspasedes, sobre todo a xente nova, a antropoloxía e rexistredes as fotografías de noiva nos cementerios. Me parece maravilloso. Unha metáfora tan bonita. Non tan poucas. Non tan poucas. Vámonos dar unha volta por aí. Na seguinte xornada da RAI vamos por fora. Da RAG, digo, vamos por fora. Traballo de campo, a registrar fotos. Me parece precioso. Y bueno, sí, en Samieira los nombres de las casas se heredan. Tú piensas que allí es zona donde la casa la hereda la mujer y tú tienes un apellido legal, sí, y un apellido, pues, de hecho, pasa, por ejemplo, que están fosilizados, no sé, por ejemplo, en Samieira, y ya que hable otro, hay una casa que es la casa de los tecelanos, ¿sí? De Pepita Tecelana. Polo oficio. Claro, pero por ejemplo, si tú vas al Alga, ¿sí? Tecelán no existe en esa zona, es tecedor, ¿sí? Xa. Eso ya para los filólogos. Ahora que falache de mulleres, fan un apunte, porque como non limitada a conferencia, xa vos digo, é moi curioso, por exemplo, as mulleres que casaban nunha casa, na casa do marido, que iban casar para a casa do marido, e como mantiñan o nome da casa na que naceran. E entonces encadenaban. E eran a casa, imagínate, unha señora que se chamara María de Rivas de Rodríguez. Rodríguez era o nome da súa casa. E dices tú, pequeño detalle. Pois non é tan pequeno. Porque podemos interpretar manter o nome da casa natural na que naceu
E dices tú, vamos a lo loco, porque aquí os estudos con perspectiva de xénero nos venimos arriba, moi arriba, e decimos, no, porque é un acto de empoderamiento, ella mantenía su nomenclatura e tal. E de, bueno, ou un acto de sutileza ou non tal sutileza de remarcar, sabedes, que tú derribas sí, pero menos. Porque todos que nacían naquela casa pasaban a ser automáticamente Lola de Rivas, José Luis de Rivas, Domingo de Rivas, e había unha que era María de Rivas de Rodríguez, que non se te olvide que viñeche de fora. Digo, e isto de la lengua? Adiós. No, había alguén que quería falar, e é unha alumna. Ben, no meu caso, eu son de Samieira, a miña familia é precisamente os grilos. E hai 3 familias en Samieira que se chaman os grilos. Pero o caso de por que se lle chaman os grilos non é polo que comentaches antes, senón aí chamase os grilos porque Seica, que cantaban a xente, cando se lle puxeron os motes, os alcumes, eran porque cantaban moi ben. Pode ser. Eu referíame en concreto a unha señora que se chamaba, porque está morta hai moitísimos anos, xa casi morreron os fillos, Colasa Grila, e é na zona da Costa da Coruña, non era desvós. Quero dicir, a razón pola que alguén se pode acabar chamando dunha maneira ou doutra, xa vos dixen que neso é fundamental estudar o caso en concreto. A Casa de Cadenas, que tamén conoce Antón Santamarina, veu dun señor que foi a Cuba e cando volveu trouxo un reloxo de bolsillo. E ese reloxo de bolsillo traío con 2 cadeas. Empezaron a chamarlle cadenas, aí quedou a Casa de Cadenas. Sabedes? Pero é moi interesante saber de onde ven cadenas. Porque non ven de las cadenas de la nieve pa'l coche, sabedes? Ven dunha emigración a Cuba, de alguén que ven que supoñía vir cun reloxo, traer un reloxo, e poñelo con 2 cadeas, non vaya a ser o demo que perdéramos con un. Canto non valía un reloxo para ter que poñerlle 2 cadeas. E aí está tamén a parte fachendosa de vamos a poñer 2 cadeas. Todo está entrelazado. Hai que saber as cousas para poder falar delas, sabedes? Pero encántame que señas da Casa do Grilo. Sí, e as familias reciben os nomes femininos. Por exemplo, Teselán seguramente fose alguén que se dedicase a Casa da Teselana. O apelido Ansín acabou dando a Casa das Ansinas. Ou seja, todo vai pola liña feminina. Ben, pois damos por rematada esta primeira sesión. Teño que dicirvos que Carlos Baliñas, que comezaba a sesión da tarde ás 4:30, non vai poder estar por motivos de saúde, así que vémonos de novo ás 5. Cedeunos agora polo meu retraso.